Bueno, a ver que pasa co polvo, con esta, bueno, segundo CSIC, pois migración a Reino Unido. De momento, 11:46 minutos, están vendo imaxe en directo, aí están vendo a Sauro, o capitán dese barco que nos contaba Salva, que hoxe sae por primeira vez en 13 semanas, estamos falando do parón máis longo de veda, e que as perspectivas, nos dicía Salva, que son boas, sempre cando a xente cumpra as regras, non? Si, compañeira, sempre que a xente cumpra a lei, pois vai haber polvo para todos, ou polo menos eso é o que defende aquí a xente do mar. Sauro, vouche roubar un pouquiño aquí do teu tempo. Nos traballamos e falamos. Estamos a ver como volvedes a Polo Pulpo. 13 semanas de espera, a máis longa ata o momento, isto é algo inédito. Bueno, é algo inédito, pero parece ser, según os kilos que se levaban a cada dos últimos anos, iba descendendo e para a recuperación do recurso parecía o máis óptimo, así foi e aquí estamos. Claro, que digo eu, 13 semanas despois, o polvo ten que estar xa ben fermoso, non? Bueno, como podedes comprobar, vou vos enseñar un aquí, un que collemos agora. Imos ir por aquí. A ver, enséñame. Ven por aquí. Por exemplo... Porque mirade, compañeiros, algún que se acaban de sacar nada durante a publicidade, mirade que polvo sacou aquí, Sauro. Son vos, como podedes ver. Pulpos hai, non se marcharon para Inglaterra, non sabemos onde saleu a noticia, unha noticia non contrastada, aquí está o pulpo, comprade pulpo gallego, non hai que ir a Inglaterra a comprarlo. Digo eu, estos animais son moi intelixentes, como facedes para que piquen nas nases? Botámolle moita sardiña, pásalle como ao ser humano, pérdese pola boca, el para comer tamén se perde pola boca, entra moi boa sardiña e nada, pa dentro da nasa. Pa dentro estamos a ver como as sacades. Hai algunhas que veñen baleiras, eu pensaba que aquí picaban todos. No, si fora así facíamos nos ricos, no. Aparte, non entran todos, entran algúns. Mirad a ver se ve un aquí, vamos mirar. A ver se temos sorte, nada, nesta non caeu ningún. Non caeu ningún, no. Pero bueno, algún ha de vir, algún ha de vir. Vamos a mirar aquí, que creo que ve un. Vamos mirar. Claro, estábamos a dicir antes, Sauro, compañeiros, que canto máis nos achegamos ao porto, a costa, máis hai, non? É por qué? Bueno, eles van a comer a rochas e o bran, como os turistas, eles van á playa. No inverno están un pouco máis alexados, ahora cando ven o bo tempo van a mariscar a costa, encontrase máis cerca, van ao mexillón, van ao marisco. Bueno, é dicir que este verán imos ter polvo para todos, non? Imos ter polvo para todos e aparte quero destacar que hai polvo, que non marchou, que non morreu. Si marchou, sabes para onde marchou, compañeiro? Para os capachos, que mirade como foi xa este primeiro día da captura do polvo despois de 13 semanas.